escola, Sonara Sánchez, de primeiro B, e vou recitar o poema do lobo, de Manuel María. O lobo. Ven o señor lobo, que medo me miño, polo monte abaixo e asusta o camiño. Trae lume nos ollos, nos dentes coitelos, tamén afiados, que dá medo velos, arrepío ollalo. Ven o señor lobo, con instintos malos. Anda pase niño, con pasos calados. Años ovellas, estarán guardados. Ven o señor lobo, con paso seguro. A luz dos seus ollos, fura no escuro. Escoítase ao lonxe, perdido entre matos, na soidade do monte, o ular de lobatos. Chega o señor lobo, a súa ollada fría. Pon os pelos dereitos, o sangue arrepía. O sangue arrepía, e o corazón xea. Está o señor lobo, venteando a aldea.